Imos directo ao gran tema. Hoxe traemos unha explicación profunda, un resumo pensado para asentar ben as bases sobre o conflicto máis destructivo da historia. Falamos, como non, da Segunda Guerra Mundial. A idea aquí non é soltarvos unha lista interminable de datas e batallas, para eso xa están os libros. O que imos facer é conectar os puntos. Imos trazar o mapa de como este furacán alterou a humanidade para sempre. E para arrancar, imos botar unha ollada a un dato que, sinceramente, racha por completo coa visión tradicional da guerra. Fixádevos nesta cifra, 66%. Ata o século XX, cando pensábamos nas víctimas dunha guerra, pensábamos nos soldados na fronte, verdade? Pois ben, a narrativa bélica deulle un xiro radical e terrorífico durante este conflicto. O foco do sufrimento desplazouse de xeito brutal cara á retaguarda. A poboación civil converteuse no branco directo. Bombardeos, fame, deportacións masivas. De súpeto, 2 de cada 3 víctimas eran civís. É o nacemento absoluto da chamada Guerra Total. Para poder diserir un acontecemento desta magnitude, imos estructurar esta explicación en 5 pezas clave. Primeiro, as causas do conflicto. Despois, as fases principais da guerra. Pasaremos a analizar ese impacto extremo na poboación civil. Logo, a dicotomía entre resistencia e colaboracionismo e remataremos coas consecuencias finais. Imos co primeiro bloque, as causas do conflicto. E a ver, unha guerra así non surxe da nada da noite para mañá. Foi máis ben un cóctel explosivo, unha mestura inflamable de tratados sin resolver, unha desesperación económica global e, por riba, o perigoso auxe de ideoloxías ultranacionalistas que só buscaban facer saltar polos aires a orde internacional. Se seguimos a liña temporal, vese clarísimo como aquela frágil paz da Primeira Guerra Mundial colapsou como un castelo de naipes. Todo arranca no 1919. O Tratado de Versalles impón unhas condicións tan duras que sementan un resentimento profundísimo en Alemanha. Logo, pum, 1929, o crack económico mundial que o afunde todo. Sobre ese terreo de incerteza, no 33 o nazismo consolídase e comeza o seu expansionismo. E ollo, porque paralelamente na Asia, no 37, o imperialismo xaponés xa está avanzando con moita agresividade na guerra xinés-xaponesa. Militarismo e fascismo retroalimentábanse a ambos os dous lados do planeta. O detonante indiscutible en Europa foi a política exterior do réximen nazi. Os obxectivos de Hitler non eran ningún segredo. Eran claros e arrepiantes. Esnaquizar Versalles e impoñer unha nova orde de supremacía racial. E para iso Alemanha necesitaba espazo, o famoso Lebensraum, ou espazo vital. Pero non nos enganemos, non se trataba só de mover fronteiras. O plan era avanzar cara ao leste arrasando, escravizando ou exterminando directamente as poboacións que eles consideraban inferiores para simplemente robarlles os seus recursos. Un proxecto de expansión sen escrúpulos nin límites. O que nos leva de cheo á segunda parte, as fases principais da guerra. Coas cartas boca arriba, o choque militar era inevitable. Imos ver como estas ambicións prenderon lume ao mapa mundial a unha velocidade incrible. Nos primeiros compases, todo definiuse por unha palabra que pasaría á historia, a Blitzkrieg, a guerra lóstrego. Era unha táctica aterradora e totalmente nova. Imaginade un ataque mecánico superrápido, combinando forzas blindadas e avións, golpeando por sorpresa cunha superioridade total. A idea era esmagar o inimigo antes siquera de que pudiese atarse as botas. E funcionou. Esta innovación permitiulles ás forzas alemás tragar Polonia en 3 semanas no 39, e no 40 valer as defensas de Dinamarca, Noruega, Holanda, Bélxica e a mismísima Francia en cuestión de semanas. Inaudito. E así é como 2 incendios regionais acaban fusionándose nun incendio global. Por unha banda, o escenario europeo, co eixo expandiéndose sen parar ata cometer un erro inmenso no 41, a brutal invasión da Unión Soviética. Alí, no inferno de xeo do asedio de Stalingrado, a maquinaria alemá quedou esnaquizada, marcando un punto de inflexión brutal. E polo outro lado, o escenario do Pacífico. Esa expansión imperialista xaponesa por Asia culminou naquel fatídico ataque sorpresa á base estadounidense de Pearl Harbor en decembro do 41. Ese foi un momento exacto que meteu aos Estados Unidos de cheo na contenda, fusionando as dúas frontes nunha súa guerra planetaria. Pero para entender de verdade o que significaron todos estes movementos de tropas, temos que mirar cara á escuridade. O noso terceiro punto, o impacto extremo na poboación civil. A verdadeira face deste conflicto. As palabras desta cita teñen unha crueza que poñe os pelos de punta. Foron pronunciadas pouco antes da invasión de Polonia e deixan algo moi claro. As atrocidades que viñeron despois non foron un simple dano colateral, non foi un accidente da guerra. O asasinato sistemático de homes, mulleres e nenos era, literalmente, un obxectivo de Estado.
Unha estrategia primaria e calculada ao milímetro para despexar ese suposto espacio vital, a violencia extrema como base fundacional do réxime. E a execución técnica destas ideas cristalizou na que chamaron a solución final. Os datos son difíciles de asimilar para cualquiera mente humana. Falamos do xenocidio industrializado. 12 millóns de persoas asesinadas baixo un sistema burocrático e frío de campos de concentración e exterminio, usando cámaras de gas. A metade desas víctimas, uns 6 millóns, foron persoas xudías, acompañadas por millóns de disidentes políticos, poboación xitana, persoas homosexuales e outras minorías. Foi un exterminio con tal nivel de logística e perversión que, despois da guerra, o mundo tivo que inventar novos termos xurídicos para abarcar semellante crime contra a humanidade. E claro, ante este nivel de terror absoluto e de ocupación asfixiante, que fai a xente do común? Pois a sociedade inteira viuse forzada a tomar decisións límite para sobrevivir. Entramos así no cuarto bloque, resistencia e colaboracionismo. Isto amosa a complexidade e, por que non dicilo, as sombras e luces da natureza humana baixo presión. Por unha banda, temos o colaboracionismo, personificado en figuras como o alto funcionario Maurice Papon en Francia, que non só agachou a cabeza, senón que axudou de forma activa a organizar as deportacións da poboación xudía. E na outra cara da moeda, o valor inmenso da resistencia. Desde xente que se xogou a vida empuñando armas nas montañas, como o coñecido químico italiano Primo Levi, ata esa resistencia moito máis silenciosa, pero igualmente heroica de quen arriscou todo para esconder os perseguidos, como ocurriu en Holanda coa familia de Ana Frank. E falando de Ana Frank, ler estas liñas do seu diario axúdanos moito a aterrar todos eses grandes datos nunha realidade humana tan visible. Imaginade ter o desexo de facer algo tan sinxelo como andar en bicicleta, sentir o aire na cara e saber que non podes, que tes que vivir en completo silencio para que non te maten. Este era o inmenso peso psicolóxico da ocupación. Millóns de vidas, millóns de mocidades completamente asfixiadas polo medo. Chegamos ao quinto e último capítulo, as consecuencias finais. A contraofensiva aliada acabou por derrocar as potencias do eixo, sí, pero o mundo que espertou daquel pesadelo xa non era o mesmo. Estaba transformado de raíz. Mirad estas cifras globais. É unha devastación demográfica que non ten paralelos na historia. Aínda que as estimacións varían lixeiramente dependendo das fontes, calcúlase que a factura do conflicto ascendeu a uns 60 millóns de persoas mortas. 60 millóns! Máis 33 millóns de feridos, fora de millóns de desaparecidos e de persoas que o perderon absolutamente todo. Cidades de todo o globo quedaron reducidas a un simple monto de cascallos. O mundo quedou ao bordo do colapso absoluto, especialmente en algúns puntos de Europa Oriental e de Asia, que tiveron que afrontar unha reconstrucción dende a máis absoluta nada. O peche definitivo da fronte do Pacífico trouxo consigo un dos dilemas morais máis intensos e debatidos da historia contemporánea, inaugurando a temida era nuclear. É fascinante repasar as fontes e ver o choque de perspectivas naqueles días. Por unha banda, o presidente Truman xustificaba o lanzamento das bombas atómicas sobre Hiroshima e Nagasaki como unha medida extrema pero vital. Segundo él, era a única vía rápida para forzar a rendición do Xapón e a aforrar as vidas de miles de soldados estadounidenses que se perderían nunha invasión a pé. Con todo, desde a outra visión, figuras militares de grandísimo peso, como o General Eisenhower, deixaron registrado que as bombas foron moralmente innecesarias, apuntando que os xaponeses xa estaban buscando de feito a forma de renderse. Dúas visións profundamente opostas para un evento que cambiaría o mundo. E fora de todo debate estratégico de despachos militares, os testemuños da xente que estaba ali, sobre o terreo, son unha malleira de realidade. As testemunhas, como as que recolleu o Dr. Achía no seu diario, falan dunha destrucción instantánea e total. Sombras que deambulaban por un deserto de lume, decenas de miles de civis vaporizados en cuestión de segundos, e o comezo dun pesadelo radioactivo que duraría décadas. Este prezo tan terrible serviu de pano de fondo para o que viría despois, a Guerra Fría e o terror absoluto ao exterminio nuclear global. Así que, intentando emerxer desas cinzas, a comunidade internacional tivo que inventar novas ferramentas para evitar que algo así pudese chegar a repetirse xamais. Todo tivo que ser reconstruído. Establecéronse os xuizos de Nuremberg, que sentaron as bases do que hoxe coñecemos como Xustiza Penal Internacional. Fundouse a ONU en 1945 coa idea de crear un foro onde os países pudesen falar antes de dispararse. E como gran piar moral desa nova orde mundial, proclamouse a Declaración Universal de Dereitos Humanos no 48, un límite teórico inquebrantable para protexer a xente dos abusos do poder. E aquí é onde a historia choca con noso presente. Hoxe, máis de 7 décadas despois, temos que preguntarnos: segue a ser eficaz esa estructura da ONU deseñada no ano 45?
Cando vemos os conflictos actuais ou as crisis de refuxiados, está claro que a orde mundial nacida da Segunda Guerra Mundial necesita actualizarse urxentemente. O legado destas cinzas obríganos a seguir preguntándonos que forma debe ter un foro global no século XXI para asegurar unha paz verdadeira e duradeira. É unha responsabilidade nosa que está máis viva ca nunca. E con esta reflexión despedimos a nosa explicación de hoxe. Ata a próxima.